Bon día desde a horta de Maruxa en Lamas. Vou vos enseñar unha pequena plantación que teño de liño. Como vedes, é moi bonita, ten unha flor preciosa. A parte de valer para facer, tenla o liño. Pois a semilla, que é a liñaza, ten moitas propiedades. É moi fácil de conseguir, porque solo é sembrar e deixalo hasta que se poida recoller. Vou vos enseñar a miña colleita do liño. Este ano sementei pouco para probar, a ver como se me daba aquí, pero deuse moi ben. Agora que xa iba medio maduro, pois collino e púxeno nuns molliños para que se me secara mellor. E agora, aquí é onde ten a semilla, o liño, o que se come. Entonces, agora, isto hai que apretalo así e xa vai salindo. Está quentiño do sol, casi sale moito mellor. Dale esas semillinhas, que isto é o que se come, o que ten tanta vitamina. Das ramas sale como unos fiiños, vedes? Que deste fiiño, pasa que aí ten un proceso de hai que metelo na auga, hai que, bueno, ainda ten moito. E destos fiiños que sale destas ramas é donde se saca o lino para facer as prendas de lino. Pero hai que fiálo, hai que, bueno, tejelo ou calcetalo, bueno, como se queira. Isto é o que é o lino. Este liño é acabado de coller. O primeiro que hai que facer é levarlo ao río. 9 días, telo no río, en agua. Ali, aos 9 días xa se trae, e despois deixase secar. Hai que o pasa polo forno, para que se seque ben. E despois xa vamos a este paso. Este paso xa está seco. E hai no que mazar. Mataría de mazar xa así. Vedes? Vale, para unha demostración, pois, vamos a facer así, que non temos demasiada ferramenta. Entón, facemos esta demostración. Vedes? Bueno, agora, dai, quedaría así, máis ou menos. Entón, aquí é onde se saca o liño. O liño. A ver, vai collendo por aí. Vamos sacando isto, fijátelos, este, que non leve os carabullos, claro, podendo ser. Quitades os tallos todos, entón, este sería o liño, claro. Pues, sí. Bueno, e de aí sale o liño a mala estopa. Este sería, esta era a estopa, non? Sí. E este, o liño. Este é o liño. Que se houbera unhas cardas, pois este liño sería moito máis fino. O liño úsase para as prendas máis finas. Sí. E a estopa tamén se usa, pero para cousas máis bruxas. Xa máis bruxas. Claro. E claro, non temos... O que non, te... non temos, non temos ni con que fiada, non temos nada. Pai moi pobres estamos. Bueno, isto é unha miseria. Bueno, pero isto é... Pero bueno, tamén... Pero veixedes que sin ferramenta o que podemos chegar a facer, porque algo facemos. Pois tamén, iso tamén ten máis mérito. Sí. Agora, así, pois, fiaríamolo. Canto máis fino, mellor, máis bonita fai a prenda. Fanse unhas madeixas e despois lávase. E tamén pero se pode teñir, Que hai que meter en agua con alguna cousa? Imagíname, antes
Fervien y cinza, para que... Ah, eso se iba a decir, cinza, yo, con cinza dice que... Me parece que era de carballo, que era o que más clareaba. Sí. Esto es todo. Sí. Así que... É para que vexades o que se pode facer co liño. Pódese calcetar, pódese ganchillar. Enseño vos o que é a liñaza, o fruto do liño, que vale para moitas cousas, que ten moitísimas propiedades. E despois aquí temos a estopa, unha pequeniña demostración, que é a parte mala do liño. Aquí temos o liño con este fuso, pois é co que o fiamos, porque non temos maquinaria, pero bueno, para facer unha demostración fómonos apañando. E aquí temos pois dúas peciñas que fixemos, unha bolsiña e unha camiseta, que como tampouco temos telar, pois ocorreusenos calcetalo. Esperamos enseñarvos máis cousas con un pouquiño de máis tempo, porque isto solo foi un pequeno anticipo. Saludos para todos.